Villares destacou na Pobra as melloras dos buques galegos en seguridade e habitabilidade, algo que axudou a mellorar as condicións de traballo dos profesionais. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitou na tarde de onte o buque rastreiro Falcón, no porto da Pobra do Caramiñal, onde atracou para descargar o calamar capturado en augas de Malvinas. Villares asistiu ás operacións de desembarco do recurso e coñeceu de primeira man un dos pesqueiros galegos máis grandes e modernos. Si tamén pois, a potencia que ten os produtos do mar, os produtos das nosas empresas que ao final, unha vez que se traen aquí, pois que van a surtir ao mercado nacional e ao mercado europeo. Eu creo que a capacidade de todas as empresas galegas é moi forte, somos un referente non solamente en España, sino en toda Europa, e ese potencial pois, ven de moitas da nosa xente que a través dos distintos procesos, non solamente da extracción, sino despois a comercialización, a distribución e transformación dos produtos, pois fai que señamos Galicia un referente. Recordou a gran cantidade de postos de traballo que hai vencellados ao sector, polo que afirmou que o camiño a seguir é apoiar a todo o que teña que ver coa cadea mar-industria. O pescado que ven, en este caso, pois, de distintos caladeiros mundiales, pois, é fundamental para Galicia e para a nosa comunidade. Neste sentido, o titular do Departamento de Mar destacou o traballo realizado polas empresas pesqueiras nos últimos anos por renovar a súa frota, mellorando a habitabilidade e seguridade nos buques, repercutindo directamente nas condicións de traballo dos profesionais. Villares tamén sinalou a importancia de diversificar e dar protagonismo a portos de menor tamaño como o da Pobra do Caramiñal. As prestacións que en este caso aportan, como o porto aquí da Pobra, pois é importante e que ademais surte pois, as necesidades das nosas nevieiras. Nós somos e as nosas empresas están a traballar, como dixe foi un momentiño, en todo o mundo e en distintas pesquerías e bueno, que somos tamén pois, unha potencia a hora de ser líderes a hora de capturar e de transformar, pois, en este caso, pois, o calamar que nos ven pois, das augas Malvinas. Nesta ocasión, o calamar descargado tiña como destino a planta frigorífica Frigonor Cold Store no grupo Suflenorsa, que iniciou a súa actividade no 2022 e que na actualidade atópase en fase de consolidación da produción na sala de elaborados.